Carmen e Joaquina mostran con orgullo as obras que fan no seu tempo de lecer os rapaces da Asociación de Familias Mariñás de Nenos con Discapacidade. A entidade é un piar fundamental para o desenvolvemento dos pequenos e mozos que reciben apoio mesmo a domicilio. É un servicio integral, de atención integral ás persoas con discapacidade, no que traballamos no contexto natural do neno. Contan cun equipo multidisciplinar que valora as intervencións precisas. Nosotros o que facemos é hacer unha evaluación de todos os contextos sociais do neno, familiar, escolar, ocio, tiempo libre, saúde, vemos as necesidades que ten. Os avances obtidos cambiaron a vida das 68 familias implicadas no proxecto. A de Joaquina é un exemplo. Reeduqueime. Aprendín a educar aos meus fillos de outra maneira, porque era unha situación moi complexa, moi complicada e moi difícil de xestionar. A parte de ser dous nenos con TEA con unha forte personalidade e con dificultades diversas. A Deputación achega a APNET 10.000 euros para atención directa aos 38 nenos da asociación. O asesoramento vai máis alá. Vai máis alá do ámbito familiar, vai no ámbito social e vai no ámbito educativo. O servizo ambulatorio abarca toda a comarca da Mariña.